Enfermidade pulmonar obstructiva crónica, EPOC. A EPOC é unha enfermidade pulmonar inflamatoria crónica que causa a obstrucción do fluxo de aire, con dificultade para baleirar os pulmóns que perden a súa elasticidade. É a terceira causa de mortalidade en España para o 15% en homes e case o 10% en mulleres. Representa un importante desafío para os sistemas de saúde pola necesidade de tratamentos farmacolóxicos para sempre e o alto número de hospitalizacións ao ano. É unha enfermidade complexa que cursa con síntomas tanto respiratorios, tose crónica acompañada ou non de expectoración, como non respiratorios, debilidade, disfunción diafragmática, alteracións nutricionais e emocionais con predisposición para outras enfermidades como as cardiovasculares, síndrome metabólico, osteoporose, ansiedade e depresión ou cancro de pulmón. Aínda que a EPOC non é unha enfermidade curable, pódese mellorar a calidade de vida e a súa progresión eliminando o tabaco, con tratamento psicolóxico, farmacolóxico e exercicio terapéutico para a rehabilitación pulmonar, o autocoidado, a oxixenoterapia e a ventilación non invasiva. A fisioterapia é unha ferramenta fundamental dentro do tratamento non farmacolóxico, tanto coas pautas de realización de actividade física e exercicio terapéutico, como dentro do equipo multidisciplinar que compoñen os programas de rehabilitación pulmonar. Tras realizar unha valoración, o fisioterapeuta deseña, individualiza e supervisa o programa de exercicios de quecemento de control respiratorio e fortalecemento da musculatura periférica, con actividades aeróbicas, exercicios de flexibilización e relaxación. Se tes algunha dúbida, consulta co teu fisioterapeuta especializado en fisioterapia respiratoria.